Para a rexedora, Ofelia Rei é só unha marioneta que se deixa manexar. E non sei que tipo de intereses teñan agora por acadar esta alcaldía. Como tampouco sei que tipo de interés ten o señor Javier Cuíña, que supoño que agora por fin terá unha marioneta que manexar. Que non entendo como unha persoa que sale das filas do CIS, que tiña unha intención moi clara de alcanzar a alcaldía de Silleda a costa de cargarse, por decir unha palabra, ao señor Fernández Viéitez, e que agora asina unha moción de censura precisamente con esa persoa. Os tres edís do actual equipo de goberno aseguran que van traballar dende a oposición e Fernández Pena insisten que se volverá a presentar candidata ás próximas eleccións municipais. Tin 4 anos de traballo cando me presentei ante eles a pedir o apoio e que quede claro a todos que vou cumplir 4 anos de traballo. Sabemos que nos queda un ano e medio por diante de traballo duro, pero seguramente moito máis sencillo que o que estamos facendo neste momento, con moito máis tempo para facer política, así que nos esperen para as municipales de 2011, que aí estaremos. O pleno extraordinario para a elección do novo equipo de goberno de Silleda está previsto para o luns 19 ás 12 da mañá. Os responsables municipais organizarano garantindo a máxima seguridade para os asistentes, tendo en conta que será un pleno movido.